Dixen que quero que a fala galega durase e continuase, porque a duración da fala é a única posibilidade de que nos duremos como poco. Eu quixen que Galicia continuase e ao lado da patria terrenal, da patria que son a terra e os mortos, hai esta outra patria que é a fala nosa. Se de min algún día, despois de morto, se quixera facer un eloxio e eu estuvera dando erva na terra nosa, podería decir a miña lápida: alquillad alguén que coa súa obra fixo que Galicia durase 1000 primaveras máis.